O tempo non é algo absoluto. Cando observamos as presas dos seres humanos desde unha perspectiva distinta da habitual, o tempo da nosa vida pode parecer algo absurdamente pequeno ou inmensamente grande. Por exemplo, os planetas e as estrelas viven durante miles de millóns de anos. En todo o tempo que leva existindo o planeta Terra, as vidas dos seres humanos ocupan unha minucia. Como dicía o gran astrónomo Carl Sagan, todos os imperios, todas as guerras que teñen acontecido, as grandezas e as miserias da humanidade non son máis que un chiscar de ollos no reloxo do cosmos. Unha simple rocha de granito que poidas coller nas túas mans ten máis idade que calquera aparato construído polos seres humanos. O reloxo do tempo xeolóxico vai moi lento cando o comparamos coa nosa vida. Pero tamén temos o caso contrario. Na natureza hai fenómenos que van tan rápido que, en comparación, a vida dunha persoa é toda unha eternidade. Algúnas das partículas elementais da materia teñen unha vida moi fugaz, existindo tan só durante millonésimas de segundo, ou menos. Para poder estudalas, hai que construir detectores especiais, como os que hai nos aceleradores de partículas. Incluso no noso corpo, non todas as células e moléculas teñen o mesmo reloxo. Hai algunhas células que son moi lonxevas e poden durar toda a vida, como as neuronas do noso encéfalo. Precisamente por iso podemos almacenar recordos durante moito tempo. Pero outras células do corpo teñen unha vida máis curta, que pode ser de minutos ou horas. E tamén temos sustancias que duran moi pouco tempo, como radicais libres, que desaparecen en moito menos dun segundo ao reaccionar con outros compostos. Polo tanto, ao longo da nosa vida, moitas das células van morrendo e sendo sustituídas por outras. Dentro de algúns anos, prácticamente todo o teu corpo estará formado por células distintas ás que tes agora. Pero seguirás a ser a mesma persoa, xa que as neuronas do teu encéfalo han ser prácticamente as mesmas.